Decimos listo xa. Imos alá. Bueno, bons días a todas e a todos. Imos a dar comenzo á rolda de prensa habitual para presentar os acordos da Xunta de Goberno e tamén para comentar dous temas que me parecen de certa importancia. Bueno, xa falamos logo deles. Con relación aos temas da Xunta de Goberno, máis significativos son determinadas licencias de obras, unha para unha rehabilitación en Poza Real, outra para a derruba e posterior edificación de un edificio na rúa Romero Donallo, outra para un garaxe en Guadalupe, tamén para algunhas reparcelacións. Posteriormente, por urxencia, tamén se autorizou outras licencias de obras, a ver se as vexo por aquí, pero, bueno, eso en todo caso figura no resumen da Xunta de Goberno que se colga na páxina web e algunhas reparcelacións tamén. Con relación ao renting que pode dar lugar, porque o título non é demasiado axeitado porque fala de suministración e non é suministración. Son vehículos xa suministrados que están utilizando actualmente a Policía Local e concretamente 8 monovolúmenes, un vehículo todoterreno e outros vehículos que o que se pide é un axuste da cantidad que ten que pagar o Concello. O renting está vinculado a un tempo e a un número de kilómetros. E ao non terse consumido o número de kilómetros, se reclama a devolución dunha parte da cantidad que hai que abonar en concepto de renting. Tamén se recepciona unha obra de abastecemento de auga na Xionlla, se reaxustan o costo do servicio de vigilancia das dependencias da UMAD, se xustifican algunhas subvencións e poucas cousas máis. Se depois hai algunha pregunta sobre algún tema da Xunta de Goberno, contestarei. Depois eu vou a falar de dous temas, en realidad, a reflexionar sobre dous temas. Un é o acontecido na semana pasada con motivo da aprobación inicial dos orzamentos municipales para 2021. Desde o meu punto de vista, se produciu unha dramatización excesiva das circunstancias que eu non vexo motivada. Desde o punto de vista dos plazos, se respetaron escrupulosamente os plazos e o procedimento. Eu invito a todos os que coñezan outros concellos ou os medios de comunicación a comprobar en cantos concellos da nosa contorna ou do noso país se lle envía a proposta de orzamentos con 6 semanas de antelación aos grupos da oposición. Verán que presumiblemente ningún, e desde logo ningún ten os longos plazos de tramitación que ten o Concello de Santiago, entre outras cuestións, porque o plazo xeral que establece a lei é de 2 días hábiles para a convocatoria das comisións informativas e 2 días hábiles para a convocatoria do Pleno, que é o plazo que se cumple con carácter xeral. No caso de Santiago, o noso regulamento orgánico establece que ese plazo é de 5 días hábiles, é dicir, unha semana, porque sábado e domingo non conta. Por lo tanto, temos plazos máis amplios, porque así se decideu no seu día na reforma do regulamento orgánico e neste caso particular, ademais, a información do proxecto de orzamentos se facilitou 6 semanas antes. Por lo tanto, son plazos que non son habituales. En canto ao procedimento de recurrir a unha moción de confianza, non é o procedimento ordinario, eso é verdad. En poucos concellos se ten aplicado, polo menos en Galicia, entre outras cuestións, porque entraña un risco certo para o propio alcalde, pode perder o seu posto en ese proceso, pero é un procedimento contemplado especificamente na lei e que xustamente ten dous obxectivos. Por un lado, un obxectivo
claramente e impedir que se poida bloquear a aprobación dos orzamentos. Entón, o que di é o plazo de bloqueo é como máximo dun mes e se non toman outras iniciativas quedan aprobadas, e tamén ten por obxecto probablemente controlar que gobernos en minoría, para poder sacar adiante os orzamentos, teñan que aceptar determinadas condicións que ao final deriven en un incumplimento da Lei de Estabilidade Presupostaria e das normas e das reglas fiscales. No caso das reglas fiscales, este ano están suspendidas, pero a Lei de Estabilidade Presupostaria sigue en vigor. Por lo tanto, é un procedimento legal, expresamente contemplado na lei, xustamente para evitar que un escenario como este, unha ciudad como Santiago, se poidera quedar sin orzamentos. Por tanto, antes do meu punto de vista, houve unha dramatización excesiva no sentido casi de dar a entender que se privaba de un dereito fundamental aos concelleiros. E iso non é exactamente así. A lei acota, efectivamente, que a competencia de aprobar o orzamento é do Pleno, pero prevé un mecanismo para que non suceda o que sucedeu, por exemplo, no mandato pasado, que houve concellos de cidades galegas que non chegaron a aprobar nin un solo orzamento en todo o mandato. Por exemplo, Ourense non tuvo nin un solo orzamento. Pasou do 2014 ao 2020 directamente, e no 15, 16, 17, 18 e 19, durante 5 anos, quedou sin orzamento. Pero é un mecanismo para evitar que esa situación de bloqueo se poida producir. Tamén me parece que Lugo tuvo un só orzamento en 4 anos no mandato pasado. Por lo tanto, justamente ese mecanismo é para prever, para dar unha salida para que esa situación non se produza. Bueno, e o propio Estado, de todos é sabido que estuvo sin orzamentos nos anos 19 e 20. Pois nos concellos se habilita esa fórmula. En todo caso, eso xa pasou, e agora temos que centrarnos en outro punto, no que nos acometemos con unha posición moi aberta. Presentamos algunha proposta aos grupos municipales, presentaremos de mañán outra, moi aberta, e, bueno, en todo caso, nós estaremos tamén o que entre todos decidamos, non temos unha posición pechada. O que si sabemos é que temos unhas posibilidades limitadas pola cantidade disponible. En todo caso, espero que despois desa apaixoada discusións que houve a semana pasada, esta semana, pois todos estemos traballando con serenidade e con tranquilidade no orden no que temos que traballar. O terceiro tema sobre o que quero facer unha reflexión é sobre a evolución da pandemia. Os datos de Santiago non son malos, son bons, pero hoxe e onte e antonte son menos bons que os días anteriores. Quere decir, esa tendencia a mellora constante que mantiñamos nas últimas semanas, en este momento non está sendo así. Hai un certo deslizamento á alza. Hai un incremento dos casos que se detectan diariamente, empeza a haber un incremento dos datos a 7 días e a 14 días que nos indican que o número total de casos probablemente vai a incrementarse. Por suposto, non temos os datos aínda da ponte de San Xosé, esos os empezaremos a ter na semana que ven, ni moito menos os de Semana Santa. Pero que isto si nos indica é que non podemos baixar a garda. Creo que é un avance na calidade de vida extraordinario que a hostelería este aberta hasta as 9 e que o peche perimetral
de Santiago se levantara, pero o que non me gustaría é que despois de Semana Santa tuveramos ou se tuveran que adoptar outras medidas que implicaran unha marcha atrás. É moi importante que os pasos que avancemos, que demos, sean cara adiante. Poden ser máis rápidos ou máis lentos, máis grandes ou máis pequenos, pero que non me gustaría, porque ten un efecto moi duro sobre a psicoloxía, sobre a economía e unhas consecuencias sanitarias negativas, e que teñamos que dar pasos adiante e pasos atrás. Bueno, isto era o que quería decir. Non sei se hai alguna pregunta. Pregunta para COPE. Como foi esta pasada fin de semana de Ponte en canto a denuncias e a súa valoración do comportamento xeral da ciudadanía na rúa nos locais hostaleiros? Vamos a ver, eu estuve mirando as partes de denuncias. O de festas en pisos me sigue preocupando. Este fin de semana, se non me equivoquei ao contar, houve 13, un pouco menos que o fin de semana pasado, que foron 15, pero sigue sendo unha cifra moi alta. En relación a establecimentos de hostelería, quero recordar que só vin unha denuncia, o cal quere decir que razonablemente se deben estar cumplindo as condicións, porque unha denuncia non me parece unha cifra descabellada. En conxunto, a mí me parece que o conxunto da ciudadanía está a respetar as normas, que, por suposto, se está actuando sobre os comportamentos incívicos e insolidarios, que me parecen moi minoritarios, pero é necesario manter e reforzar a vigilancia. Onte houve 8 positivos novos, antonte 5, outros días en cambio 3, quero dizer, que notamos, estando en cifras moi moderadas, se nota que a tendencia que tiñamos aí 7 días, que era cada día millora o dato a 14 días e cada día millora o dato a 7 días, e incluso a 3, xa non é así. Ahora mesmo, o que estamos vendo é que empeza a haber un repunte moderado, por lo tanto non quero dramatizar nada, pero indica que empeza a producirse un certo repunte. De cara a Semana Santa, atreveríase a dicir se lle gustaría unha maior apertura de medidas? A mí o que me gustaría cara a Semana Santa é que manteñamos a prudencia. Porque, sobre todo, o que non me gustaría é que 10 días despois de Semana Santa tuviéramos que volver á adopción de medidas drásticas como houve que adoptar en Navidades. A mí me parece que iso é o principal que debemos evitar. Por lo tanto, eu me sinto moi satisfeito do marxen que temos agora. Debemos intentar preservar este marxen e debemos intentar evitar calquer retroceso. De nada sirve correr moito se logo temos que retroceder á mesma velocidade. Porque además todos vemos que o deterioro é máis rápido que a mellora. Por tanto, eu creo que prudencia a todos, respeto ás normas e confianza en que ahora entramos en un escenario mellor, na medida en que as vacunas se van generalizando, que os sectores de risco empezan a ter un máis elevado nivel de protección, pois é un escenario no que podemos avanzar con unha certa confianza. E para a recuperación do turismo, que é fundamental para a recuperación da cidade histórica, por exemplo, do comercio da cidade histórica, da hostelería, das peluquerías, necesitamos ofrecer seguridade e confianza. Eso é o principio básico. Se non hai seguridade, se non hai confianza, Santiago non é un destino para que veña a xente. A xente que ven a Santiago quere seguridade, quere confianza, quere comer ben,
e quere estar tranquilo. Temos o que ofrecer. Non sei se hai máis preguntas. Sí, respecto á mobilidade, non sei se ten datos de cantas persoas poderán moverse a Santiago pola ponte e os turistas. Non teño ese dato. Pero, en principio, eu non observei un cambio moi grande. Denuncias por xente de fora non houve, non? Creo, non sei se hai algunha, pero en todo caso ese dato vos lo facilita despois Iria ou Ángela, pero non me chamou a atención esas cifras, que houbera, por tanto, nada significativo. Alguna cousa máis? Preguntaba a Paula da COPE se hai diálogo sobre o destino dos remanentes, que se xa hai decisións ao respecto, e Mauro de Europa Press se considera que a raíz da cuestión de confianza do acontecido no pleno empeorará a relación entre o goberno e os grupos da oposición. Vamos a ver, con relación aos remanentes, a mí me sorprendeu algunha declaración, nós trasladamos algunhas propostas aos grupos para que as valoraran. Temos previsto mañá facerlles unha proposta concreta. Os grupos nos trasladaran con anterioridade a semana pasada que eles antes do 17 non querían entrar en ese tema. Nos respetamos lóxicamente esa cuestión. Por tanto, a nosa intención é mañán trasladarles unha proposta concreta aos grupos e esperemos que eles, pois, a partir de aí, tamén empecen xa a decirnos cales son as súas opinións. Con todo, nos trasladamos un avance ao luz da semana pasada, de como se podían repartir, como se podían asignar, pero bueno, ben que había algún grupo que decía que non fixéramos propostas, bueno, non pasa nada, mañán ya trasladaremos e a partir de aí pois xa iremos vendo. Sí, claro. Claro, é coherente, non tería sentido que nos cambiáramos, digamos, o sentido da nosa proposta. Será plenamente coherente coa proposta que fixemos o luns pasado. Ya traslademos mañán como unha proposta aberta para que tamén os grupos poidan definirse e decirnos que é o que les estiman. Rosa, si pode avanzar que a proposta de formulará mañá ou que nivel de concreción será ese do que fala, porque xa fixeron unha inicial. Pois é que a Rosa me pon en un apuro. Me parecería completamente imprudente facela pública antes de trasladarlle aos grupos. Entón, se lle imos facer mañá aos grupos, casi prefiero antes de darlle traslado aos grupos non concretar máis detalles. Non teríamos inconvinte dentro dun momento remitirlle aos grupos, pero tampouco me parecería oportuno que antes de ter a reunión e de, por lo tanto, poder ver cal é a disposición, sacar esa proposta. A pregunta de Mauro de Europa Press que preguntaba si cree que a cuestión da cuestión de confianza empeorará a relación entre o goberno e os grupos. Eso é difícil de sabelo, pero desde logo me parecería completamente injustificado. É dicir, a cuestión de confianza está contemplada no artigo 197 da lei. Todo o mundo reconoce e todo o mundo reconoceu que eran necesarios os orzamentos para 2021, independientemente de que cada grupo probablemente teria feito uns orzamentos distintos e, sin lugar a dudas, o mellor nós tamén, se poidéramos. A diferencia entre a responsabilidade dos grupos da oposición e do goberno é que o goberno ten que equilibrar os gastos e os ingresos. Non pode dicir, a mí me gustaría facer isto e aquelo. Ou si o pode dicir, pero logo a hora da verdad, en función dos ingresos que ten que priorizar. E non le queda outra. O goberno ten que formular unha proposta de orzamentos
con todos os informes favorables, que respete a lei de estabilidade presupostaria e especificamente con un equilibrio entre gastos e ingresos. E ademais teno que facer non pensando exclusivamente no ano 2021, sino pensando tamén na continuidade futura desos orzamentos. Por lo tanto, todo o mundo reconoce, e se non o reconoce, pois deberá reconocerlo, porque todo o mundo sabe que é así, o que acabo de decir, e, por lo tanto, hai esas limitacións. Eu non vexo ninguna razón para que outros grupos, máis alá de que é verdad que algún grupo dixe, bueno, agora o goberno ten que pasar polo pleno e entón esta é a oportunidade de, por exemplo, forzar o goberno a que teña que escoller parella de baile, ou o pacta co Compostela Aberta, o pacta co PP, e ademais todo o mundo lle pon unhas condicións que non moi fáciles de cumplir. Bueno, desde o noso punto de vista, de imposible cumplimento dentro das limitacións que teñamos antes. Bueno, e ao final se produce un resultado na que, como é evidente, vai ser difícil que o Partido Popular diga que o goberno municipal se tuvo que entregar a Compostela Aberta, e tampouco vai ser fácil que Compostela Aberta poida decir que o goberno municipal está entregado ao PP. É dicir, ningún deles vai a poder decir ese discurso, non? Por tanto, bueno, a mí me hubiera gustado que as cousas foran de outra maneira, pero por enriba de todo era necesario que Santiago tuvera orzamentos para o ano 2021. O que hubiera sido un desastre e unha responsabilidade tremenda é deixar a ciudad sin orzamentos ou prolongar esta negociación indefinidamente, si de ser sincero, con moi poucas previsións ou ninguna de que se pecharan acordo. Por lo tanto, ao final tomamos as decisións que tuvemos que tomar, asumimos as responsabilidades que temos que asumir, e eu creo que os ciudadanos nos elexiron justamente para eso, para gobernar, tomar decisións, asumir responsabilidades, e se toca pagar un precio político, pois mire, eu prefiero pagar un precio político por tomar as decisións que hai que tomar, que acabar pagando un precio político posiblemente maior por non telas tomado. Pero bueno, en fin, que máis temos? Teño outra pregunta. Dende fai unhas semanas parece que algúns grupos da oposición medio insinúan que pode haber unha confrontación no grupo de goberno, que non, que hai unha crisis interna, que non se poñen de acordo, que cada un vai para unha cousa. Non sei se vostede ten algo que... Pois que, mire, eu creo que eso o din porque non poden decir o que lles houbera gustado decir. Que no caso de CA nos conseguimos isto, e se non o conseguimos é porque o goberno se entregou ao PP. No caso do PP nos conseguimos isto, e se non conseguimos isto é porque o goberno se entregou a CEA. Como non poden decir o que lles gustaría decir, pois digo outras cousas. Eso é completamente irreal. Desde logo no proceso de negociación todos nós tiñamos claro e fomos moi claros nos temas que se dixeron tanto un grupos como tanto a CEA como o Partido Popular. É posible que algúns o dixéramos con máis claridade e máis rotundidade e outros o dixeran con menos rotundidade, pero a primeira persona que dixo que non había marxen para incrementar o gasto corriente non foi o alcalde, foi a concelleira de Facenda. Iso, non temos marxen aí, isto é imposible. Bueno, pois, lógicamente, se a concelleira de Facenda di que non hai marxen, o goberno asume que non hai marxen. Pero non é... Todo isto son lecturas interesadas. E xa digo, e porque Cecais
os grupos estaban preparados para un mensaxe e ese mensaxe non o puderon dar. Porque o mensaxe podía ser ou os que acaba de decir, ou no caso de que non deramos sacado o tema adiante, decir, este goberno fracasou porque non sacou os orzamentos. Bueno, ninguna deses mensaxes se poido dar, os orzamentos están sacados e desde logo o goberno municipal tiña moi claro que o que non podíamos facer era salir do paso con os orzamentos inviables, inxestionables. Era imposible. Que máis temos? Pois xa está.